Boa tarde, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do 12 de xuño do 2025. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión ordinaria do 8 de maio do 2025. Sí? Nos queremos fazer unha apreciación sobre a restauración do Concello de Calvos e o concelleiro Alfredo Souto solicitou un segundo turno de palabra que se lle denegou, que non se lle permiteu intervenir o segundo turno de palabra. E queríamos que se recollan antes, o si estaríamos por datas se recollese exactamente ese tema. Mais? No. Con esa puntualización, votamos, votos a favor? Si se recolle, estamos de acordo. Aprobase por unanimidade. Segundo punto da parte resolutiva, aprobación do Plan Económico Financiero 2025-2026. Como consecuencia do incumprimento na execución do exercicio 2024-2025 do criterio de estabilidade orzamentaria e do criterio da regra de gasto, sométese a aprobación o correspondente Plan Económico Financiero, que foi dictaminado favorablemente pola Comisión Especial de Contas, e no que se analizan as causas do incumprimento, que en esencia foi a execución de investimentos suxeitos a financiamento por parte de outras administracións, neste caso da Diputación fundamentalmente, e tamén unha pequena parte pola Xunta de Galicia. Son esos investimentos que foron executados no ano 2024, pero que eses dereitos recoñecidos non foron recoñecidos no ano 24, senón que foron recoñecidos por estas administracións pagadoras no ano 2025. Entón, o Plan Económico Financiero o que conclúe é que as causas de incumprimento son circunstanciais por ese motivo no ano 2024, pero que non son estruturais, por lo tanto, non se prevén ni se propoñen medidas especiais de aforro. Alguna cuestión? Sí. Vamos a ver, nos efectivamente no pasado mal preguntábamos sobre estas causas por parte da alcaldía, ou non se tiñan claras ou non se quixo dar a explicación naquel momento, e tiñamos algunhas dúdas sobre temas de datos, máis técnicos que outro tema, que parte deles se nos aclararon outro día na comisión informativa. Concretamente, tiña unhas dúdas aí sobre o pago de determinadas obras do plan municipal que xa foran pagadas no 23, que xa examinaba o 24, por tanto están pagadas, aí non me plantea problemas. Pero, en canto aos temas técnicos, a justificación técnica que se está dando en algúns casos, si ten o seu fundamento. Hai que decir que o tema das subvencións, que efectivamente se cobraron neste ano, 2025, se comentou outro día o interventor, pero hai que decir que é un problema de execución das obras e xustificación nos plazos razonables. Si, lóxicamente, non se xustifican as obras hasta o mes de diciembre, é imposible que as administracións concedentes das subvencións poidan facer as transferencias, facer os reconocimientos, etc. Eso sería unha parte. Pero, para o noso plan, antes de nada, un inciso. O señor alcalde dice que hai un ditame favorable á comisión informativa. Levamos a moitas comisións informativas donde tantos os demais grupos, o BNG particularmente, nos sempre nos reservamos o voto para o pleno. Non ten moito sentido decir que está dictaminado favorablemente, porque, o noso non é unha abstención, a reserva de voto para o pleno, aparte que outros días se fixen constar que non estábamos de acordo coa actual composición das comisións, pero bueno, en ese terreno, quero dicir, ese é un inciso que fago porque parece que se dá a impresión de que na comisión está todo fundamentado, e non é certo ese tema. Entón, nos poñémoslle máis reparos políticos ao plan que técnicos.
A ver, para mí é un reparo fundamental. A ver, non ten sentido facer planes de estabilización e planes... Si non temos un presupuesto municipal, si non hai unha declaración siquiera de intencións de sacar adiante un presupuesto municipal. Para mí é absolutamente inexplicable e inconcebible que no ano 25 este goberno municipal siga funcionando co presupuesto do ano 2022. Un dos motivos polos que non nos resulta creíble este plan de estabilización financiera non nos resulta creíble por unha razón sencilla, porque, por exemplo, vou poñer un par de exemplos. O coste do servicio de axuda a domicilio. O coste do servicio de axuda a domicilio, solamente que a actualización deste novo contrato que se fixo ca nova empresa, supón, xa na máis no que son importes de adjudicación anterior ao actual, hai un incremento de 283.000 euros. Entonces, como o presupuesto está desfasado por completo, non se actualizou, non se contemplou o incremento de costes e nada, lóxicamente vai haber que recurrir, sí ou sí, a remanente de tesorería para poder financiar os suplementos de crédito que se traigan aquí ou tal. Ou iso volverá a provocar un incumplimiento da regla de gasto. Calculemos que sean 200.000 ou máis no SAF, 100 e pico mil, supoño, que no alumbrado público e algunhas cosas máis que haxa por aí, tendo en conta, ademais, que este ano tampouco se vai a poder dispoñer da subvención para gasto corriente que se viñaba dos fondos que aportaba o plan provincial, os POS, que sempre se reservaba unha parte para gasto corriente, con cargo que se financiaban parte do alumbrado público, estas cousas. Entón, con eso, lóxicamente, non se vai a poder cumplir a regla de gasto no 2025 tampouco. Aparte destos gastos que non están presupuestados, temos tamén este ano, que hai que citarlo aquí, porque a cuantía, a ver, no volumen total non é tan importante, pero hai unha pérdida dunha subvención da Xunta de 41.000 euros que tamén habrá que pagar con cargo a remanente, porque supoño que non existía consignación presupuestaria suficiente para esa partida. Entón, porque non nos resulta creíble nas previsións que fai para o exercicio 25 e 26, e aparte que tampouco vemos ningún propósito de enmienda, acordándonos do catecismo. Non hai tampouco un propósito de enmienda de decir, oye, pois hai un plan de xestión e execución das obras en plazo, a pesar de que aí se fai unha pequena referencia a que a contratación dos POS está actualizada, e habría que dicir ao señor alcalde tamén, a este goberno municipal, que cando chegaron aquí ao goberno municipal estaba toda a contratación actualizada. Non había ninguna obra pendiente de contratar que se houbera autorizado xa por parte da Diputación ou da Xunta para contratar. A 11 de xuño estaba todo contratado, por tanto, non é justificación eso do retraso na xestión das obras. Vamos, teño algún exemplo aquí de algunha obra en concreto que se, además, consta no informe de fiscalización do señor secretario, que se iniciou con 10 meses de retraso. Non é que xa que se ejecutara, é que se iniciou 10 meses despois da fecha prevista, xa agotando o plazo de replanteo e todo ese tema. Entón, como non vemos no plan unha proposta de medidas políticas, máis políticas que técnicas, sobre como evitar isto no sucesivo, que para mí, xa digo, para nós, a principal arma para evitar isto é o presupuesto municipal. E un día dixo o señor alcalde que non entendía o noso interés en que se aprobara o presupuesto municipal. Eu que non entendo a postura do señor alcalde. Como pode ser que un alcalde recién chegado non queira aprobar un presupuesto municipal? A mí me parece increíble. Entón, ese solo motivo xa me parece suficiente para opoñernos á aprobación deste plan. E eu xa anticipo que vamos a votar en contra dese plan. Sí, máis? Sí, vamos a ver, bueno, así brevemente, non? É a primeira vez que aquí con todo, non, que hai que ter un plan, facer un plan económico e financiero por non cumprir o que son as normas establecidas al ano 2012 de estabilidade orzamentaria, é dicir, de gastar máis do que se ingresa por máis de 1 millón de euros, e non cumprir a regla de gasto, que é gastar máis do que se permite tamén por unha cantidad que é moi considerable, que son 855.000 euros, non? É verdade, nós aceptamos que efectivamente hai unha parte desta digamos, da obrigatoriedade de facer este plan, porque non se incumplen estas normativas de financeiras, non? Que derivan unha cuestión contable, eso aceptamos, efectivamente, non? Pois, como comentábamos aquí antes xa, tanto o alcalde como aquí o do PP, esa diferencia de, digamos, de recoñecemento entre os que son os ingresos e os gastos en diferentes anualidades leva a esa cuestión, eso é verdade, pero hai unha cuestión,
Iso tamén deriva, en parte, unha parte desa diferencia ben por unha moi mala xestión que se está facendo. Iso é unha evidencia. E nós botamos en falta no plan que eso se recolla como unha medida, eu digo de autocrítica, no plan de autocrítica, pero que contemplarse concretamente. É dicir, aquí hai unha causa que é esta. Hai unha causa contable, de contabilización, entendémola, aceptámola, está explicada, non hai problema, pero hai unha causa de mala xestión evidente, non? E iso ves, ademais, pois, bueno, na baixa execución dos investimentos ou no descenso do remanente. Non? Entón, iso para nós é unha cuestión que falta neste plan. E outra cuestión importante é, a medida clave para nós, é os orzamentos, evidentemente. É dicir, de feito, aí no propio plan faise referencia a un órgano, non deste Concello, pero de outro Concello, que é precisamente para solventar un problema financiero deste orden, a mellor medida é elaborar os orzamentos. Entón, eso é outra cousa que nos votamos tamén en falta no plan, é dicir, nas medidas que se propoñen ao final, en ningún lado se fala de que é necesaria digamos, a elaboración dos orzamentos a medio plazo, para o ano como mínimo 2026, vamos para 4 anos en orzamentos. E claro, nós moito nos tememos, é dicir, como se iso non se contempla como unha medida, que non é esa intención, que non é que non é esa, xo dixo máis veces, non é que non é esa orzamentos, é que non hai nin intención de elaboralos, que é o que máis nos chama a nosa atención. Logo, despois, a dinámica de ya se poden aprobar ou non, pero o mínimo é elaboralos, non? Entón, isto evidentemente é a primeira vez que se fai un plan de estabilidade neste Concello, pero nos aventuramos, máis que o secretario tamén dixo que posiblemente sexa o primeiro, pero non vai ser o último. E como non se elaboran os orzamentos, pois estamos condenados a seguir para os seguintes exercicios, tendo que volver a facer novos plans de estabilidade orzamental, é dicir, é como tirar o balón patado un padiante, non? Entón, nós vamos a abster, vamos a votar en contra, pero vamos a abster por estas cuestións, é dicir, falta esa necesaria reflexión de decir que é un problema de xestión que deriva, digamos, que ten como consecuencia que unha parte desta inestabilidade provén de aí, e unha segunda cuestión é necesario, ademais de mellorar esa xestión, como medida, elaborar uns orzamentos que poden actualizar o que son todos os datos económicos á realidade actual, para non volver a caer neste mesmo problema nos exercicios posteriores, algo que, de non elaborar os orzamentos, estamos condenados a repetirlo. Entón, por iso é polo que nos vamos a abster. Bueno, que nega ese vai este. Ben, máis? Bueno, agradezolle ao portavoz do PP que valore pois o esforzo que leva facendo este goberno para poñer a execución das obras ao día. Valórollo sinceramente, porque créame que dinámicas de 30 anos de incumplimentos nos plazos das obras, pois hoxe sí podemos decir que as execucións das obras, a execución dos contratos, tanto as actas previas, como os inicios das obras, como os plazos de execución, pois son desde agora pois cumplidos, e por primeira vez as empresas, cando é necesario, solicitan prórrogas e o goberno resolveas con criterio aos informes técnicos. E repítolle, agradezolle que reconoza que durante 30 anos isto se viña incumplindo e que agora é así, e dígolle máis, non me pregunte, porque no ano 24 executouse unha obra que viña adxudicada, unha obra do ano 21 que estaba adxudicada do ano 22. Non me pregunte porque estaba sin executar. Efectivamente, no ano 24 houve toda esa acumulación de obras, se digo, obras do ano 21, metade dun plan municipal por importe de 1 millón de euros do ano 22, todo o pós do ano 23, executouse no ano 24. E repítolle, pois agora as obras efectivamente lévanse en plazos, toda a documentación das obras, todas as certificacións, todas as actas son electrónicas,
Non quero pensar que nos 30 anos anteriores todo en papel se lle poñía a data que conviña, quero pensar que non, pero agora eso todo faise electrónicamente, co cal, cando hai incumprimentos de prazos, pois, se os hai, o seu Concello, o Goberno, pois, activa as ferramentas pertinentes, pois, como son os requerimentos, e, se é o caso, pois, aplicar as penalidades. Efectivamente, introducir esa dinámica no funcionamento despois de 30 anos, pois sí que levou o seu traballo. Falaba de unha subvención de 41.000 euros. Esa subvención a que se refire, a parte que estaba cobrada antes de chegar ao noso goberno, creo que xa foi de volta no ano, non sei se incluso no 23. E, por tanto, non hai ningunha subvención pendente de devolver ou que se cobrara de maneira indebida. O que si houve tamén durante o ano 24 foi múltiples devolucións de subvencións pois de anos precedentes que se cobraran e que indebidamente parte delas, como subvencións pois a determinados postos de traballo, pois como a ADL e esas cuestións que efectivamente se devolveron no ano 24. É moi posible que incluso no ano 25 nos veñan aínda requerimentos e reclamacións pois de exercicios pois do 21 e 22. Fálase de a baixa execución do orzamento. Pois os datos son os seguintes. A execución do orzamento no ano 22 foi do 57,5%. No ano 23, este foi o último ano do ano completo do anterior goberno. No exercicio 22, a execución do orzamento foi do 57,05%. No ano 23, a execución do orzamento foi do 63,54%. No ano 24, a execución do orzamento foi do 65,06%. É dicir, do último exercicio do goberno anterior pasouse dunha execución do 57,05% ao primeiro exercicio do actual goberno, o primeiro exercicio completo, ao 65,6%. Pero, bueno, pode haber quen diga que a execución do orzamento é baixa. Sin ser conformistas con isto, a realidade é que a execución do orzamento medrou en 8 puntos. E logo, aproveitando, porque tamén é un dato que está recollido no plan, alguén do PP no pleno anterior fixo mención a que este goberno non solicitaba subvencións. Pois, mire, teñen aí tamén recollidas os gastos finalistas dos 3 últimos exercicios, do ano 22, do ano 23 e do ano 24. Bueno, pois no ano 22 consta gastos finalistas, é dicir, subvencións que recibeu o Concello por importe de 572.141 euros. No ano 23 recibironse subvencións por importe de 1.336.166 euros. E no ano 24 recibironse subvencións por importe de 1.718.496 euros. É dicir, claro, as subvencións para recibilas hai que solicitalas, co cal esa apreciación que fixo o PP no pleno anterior está bastante errada. Podo decir, seguramente, que no ano 2024 tramitáronse e recibíronse pois o máximo importe de subvencións que ten recibido nunca este Concello. En canto a importes de investimento real, que é daí de onde ven o incumplimento, pois os investimentos reais do Concello no ano 2024 foron de 1.945.190 euros. Algo máis de 1 millón máis que os exercicios precedentes. Unha cuestión, sí? Vamos a empezar por o final.
Vamos a ver, en que punto da acta recolle que un membro do PP dixo que non se tramitaba a solución? Porque eu non o vexo na acta. Interpreto que o que non está na acta non pasou na sesión. De onde sacou o alcalde ese dato? Para empezar, ese tema. Por outro lado, que vostede nos diga que o cumprimento ou que a xestión das obras mellorou tanto, cando nos seus propios informes, se lle digo, traigo aquí unha copia dunha delas, podíamos traer varias, se reconocen os incumplimentos de todos os plazos, pero de todos en xeral. E outro tema, non olvide vostede, cando fai a oposición, leva 2 anos facendo oposición ao goberno anterior do PP, non olvide vostede que ten aí a súa izquierda a un teniente alcalde, o primeiro teniente alcalde do goberno anterior. Non olvide vostede que é o concelleiro de obras. Non olvide vostede que a dirección, fago isto en referencia ao que dixo usted das actas de recepción e todo ese tema. Non olvide vostede que o director de obra é o mismo que está traballando con ustedes, da mesma empresa que está traballando con ustedes, das mesmas empresas adjudicatarias, das obras que están traballando con ustedes. O sea, cuidadito con atribuirlle os demais responsabilidades que non son. Exactamente, si pecaron os anteriores, vostedes están cometendo exactamente os mesmos pecados, porque son as mesmas empresas, o mesmo director de obra e o mesmo tema. Outro tema, en canto a algunha obra do POS que usted xustifica, ou sea, explica que hubo un retraso, efectivamente, pero solicitábanse, como mínimo, solicitábase a Diputación as prórrogas para poder executalas en plazo e non perder as subvencións. Aproveito ahora tamén que acaba de dicir vostede que nunca tantas subvencións se tramitaron como con este goberno, e iso é unha falacia. Porque o que non acaba de dicir vostede canto se incrementou as aportacións do fondos do POS nestes 3 últimos anos. Diga vostede, en canto se aumentou os fondos do POS, entón digo yo onde está a diferencia, porque non me querrá decir vostede que consigue usted máis subvencións da Xunta de Galicia que conseguiu o goberno anterior. Xa sería o colmo, vamos. Entonces, non confundamos e non mezclemos o tema. E de todas maneiras, a razón fundamental, e que vostede tendrá que explicar en algún momento, porque se nega a tramitar uns presupuestos que, además, está obligado por lei. Hoxe traemos aquí un plan de estabilización obligados por lei, porque o exige a lei. Pois igual de exigente a lei de facendas locais cando dice que o alcalde presentará antes de tal fecha, antes do 31 de octubre, un proxecto de presupuestos a tema. E aquí xa, como levamos a tantos anos, está tratando sempre de non explicar o que é inexplicable. Eu xa me sospecho, de verdade, xa, porque postos, como non encontro ningún tipo de explicación, ten vostede medo que lle toquemos o sueldo? É a pregunta que se me ocurre. Por que vostede non quere sacar adiante o presupuesto? Porque, a ver, un 88, un 90% do presupuesto está comprometido. Pouca decisión política podemos tomar aquí os grupos políticos. Entón, terá que explicarnos vostede cal é a causa real de por que non se presenta un proxecto de presupuestos en tempo e forma. E, por outro lado, primeiro para cumplir a normativa, e segundo, por respeto aos intereses dos veciños do Concello. E non ten explicación de ningún tipo. Eso só sería motivo para que vostede deixase a alcaldía. Debería se é incapaz de tramitar un proxecto de presupuestos, eso en calquera institución, en calquera administración, leva ao tema. Porque non hai explicación. Esa é unha explicación que ten vostede pendiente con todo o vecindario de Touro. Explicarlle por qué, además, o goberno anterior era tan malo, e resulta que usted pretende gobernar toda a legislatura co presupuesto do goberno anterior. Eu creo que para nota, realmente ese tema é para nota. Explicar por que vostede non presenta un proxecto de presupuestos e se basa e trata de buscar un relato que non ten pés de cabeza e aproveitamos este tema do plan de estabilización para sacar o tema importante que para nós non é o plan de estabilización. Temos máis ou menos claras as causas. O problema importante aquí é que o Ayuntamiento está sin un presupuesto municipal. Está sin un presupuesto municipal porque o señor alcalde e o goberno que apoia se negan a tramitarlo, porque non saben ni siquiera se lo vamos a aprobar. Non se queren molestar eso. Supoño que ten vostede medo a alguna cousa rara, porque, se non, explíquenos con algo de lógica, de sentido común, cal é a causa, a nós e a través de nós, ao vecindario. E ese é o motivo principal polo que nós vamos a decir non a este plan, porque non ten sentido. Vamos, dúas frases moi breves. Vamos a ver, eu entendo que vostede teña que justificarse e defenderse, iso entendemos. Ahora ben, e
que nos veña claro, pues, dándonos aquí unha marea de datos e de estadísticas que, como todos sabemos, as estadísticas dependen de acollas, é dicir, podemos manipular, interpretar, reinterpretar, e o importante é que, se alguén está escoitando isto, que se quede aí con un montón de datos e de millóns de euros, que eso queda moi ben. Claro, pero hai dúas cuestións. A primeira, hai que ter moito atrevemento para, despois de acabar de perder un plan POS, ou de perder unha subvención de 40 millóns por unha obra que non se fixo no seu tempo, fala vostede aquí de que se cumplen os plazos, e fala vostede aquí de subvencións. Eu creo que é un poquinho de decencia. Ben, porque pode utilizar os argumentos que queira, pero é que iso está moi fresco. E claro, todo eso é o que non podemos entender. É que se veña justificando por aí. De verdade, que non acabamos de entender. E a segunda cuestión, calquera que este escoitando isto dirá, coño, con esos datos que acaba de aportar o señor alcalde, con toda esa magnífica xestión de subvencións e non sei que, como é posible que lles obliguen a facer un plan de estabilidade? Evidentemente se obliga porque é algo que está incumpliendo. Eso é a realidade é tozuda, é terca, que llevamos a facer. Entón é así, entón, para que se justifique, pero o que digo con un pouco de mesura. Moi ben. Repítolle, ten mérito, e creo que ainda ten máis mérito, tal como afirma o portavoz do PP, que as mesmas ferramentas, os mesmos técnicos, que as mesmas empresas, este goberno saque as obras en plazo e non como pasou antes, pois eso ainda ten máis mérito, porque cos mesmos elementos, cos mesmas ferramentas, a diferencia efectivamente está na xestión. Efectivamente. Respecto ao salario do alcalde, non lle quita o sono o salario ao alcalde, non lle quitou nos 6 meses que iniciais que estuvo sin cobrar, nin lle quita. Sin cobrar como efecto retroactivo. Sí, perfecto. Pero sabeso moi ben, perfecto. Sabeso que é a única ferramenta que tiña. Naquele momento creeron que o alcalde iba a votar 2 días porque cando vise que non cobraba, pois que iba a votar 2 días. E agora é a mesma ferramenta de presión que ten, é dicir, pero se acaba o presupuesto. No, para nada. Quere chegar, para nada. Mire, pretendeu chegar ao goberno pola vía do POS. Se o alcalde dimitía, entonces aprobaba o POS, as obras dabanlle igual. Só non me daban igual. Bueno, me daban igual. La prueba de eso. Mire, disculpen. Sí. Vale. Daballe igual. A cuestión, e agora trae o salario do alcalde, porque efectivamente no seu día pensaron, este non cobra, vai votar 2 días. Esa era a estrategia. Bueno, e o que... Respecto ao incumplimento da lei Montoro, eu que non me esperaba era do MNG esa defensa da lei Montoro cando precisamente... Podemos votar se queren, non mintan. Eu non defendí a lei Montoro. Eses incumplimentos e esas pegas da lei Montoro para concellos que están económicamente saneados, como é o caso de Touro, e que por culpa da lei Montoro e de evitar os seus incumplimentos, pois concellos que non podían e non podemos utilizar o remanente sin entrar en incumplimentos, hombre, que faga unha defensa así do cumplimento da lei Montoro, home, sorprende. Non sei se teño un réplica. Non. Claro, notase. Cando non hai turno de réplica, notase. Vale. Polo tanto, está claro que entenderon perfectamente cal é a situación e cal é a motivación e as causas dos incumplimentos. Caeuselle o argumento que dixeron no pleno anterior de que si faltaba 1 millón e pico de euros da Caixa e non sei que. Agora, ese argumento caeuse, porque non é así, e traen a excusa do orzamento. E non é certo que o Concello non teña orzamentos no 2025. O Concello ten un orzamento no 25, un orzamento prorrogado. Co cal, esa falacia que din é que o Concello non ten presupostos, o Concello non ten orzamento. Ten o Concello 2022. Sí, é capaz de gobernar moito mellor co PP que as ferramentas do PP, tal como lle expliquei.
Entón, o que pretenden, traer excusas, fabrican excusas para votar en contra. É así, o do non polo non, fabrican excusas para votar en contra. É o seu posicionamento? Bueno, pois creo que aforraban moito discurso se o expresaran así tal cual. Imos votar o non polo non, excusan fabricar máis argumentos. Porque efectivamente é así. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor. 4 votos a favor, votos en contra. 6 votos en contra, abstencións, unha abstención. Pois, queda rexeitado o plan económico financiero. Pasamos á parte de control, punto 3. Toma de razón dos decretos da alcaldía editados entre o 1 de maio e o 8 de xuño do 2025. Sí, hai un decreto que está repetido, 161 e 162 son iguais, que son sobre as dietas de kilometraxe do alcalde, de traballadores, e son os mesmos, están repetidos, non supoño que sería un erro de... Además, teñen número distinto, non é o mesmo número. O 161 pon recoñecemento de productividade, o 162 pon decreto kilometraxes dietas, e o 163 pon horas extraordinarias realizadas fora da xornada laboral. Sin embargo, dentro do texto... No, que son os decretos, sí. No decreto, sí. No decreto, non no listado. Non o listado, porque... Porque a mellor agardalo... Vale. Sí, vale, pero non, é algo simplemente. Vale. No, pensei que era o mellor agardalo, agardei dúas veces o mesmo. Pode ser. Vale. Pero que teñen números distintos. O que é o título despois dentro do decreto, non. Dentro do decreto teñen o mismo número, perdón. Dentro do que cando entras no decreto teñen o mismo número, 162, porque son. Sí. Pero tedes os dous decretos... Si están os dous, está 161. Pero os dous decretos iguales ou distintos? Son idénticos. Porque, pois, enviei un dúas veces e falta un. Pois pode faltar un. Eso pode pasar. Claro. Hai un sustituído por... A ver, que a veces os descargar os PDFs non collo os nombres. Entón eu vou tecleo. Vale, igual, é unha cuestión de... Van todos os 162 e 163 correctos e xa está. Pero non son o mismo, son... No. Vale. Están duplicados, pero se supuñe que é un erro. Vale. Vale, punto 4.1. Moción do Grupo Municipal do BNG para o estudo da revisión do Pexón. Sí, vamos a ver. Bueno, esta é unha demanda que hai en algunhas partes do Concello, en algo que se nos revolvamos, que o Plan Xeral era xa desde o ano 2010 aprobado, non? E nós, eu creo que é necesario facer xa un análise sobre o que é a adecuación e a vixencia do Pexón a día de hoxe, se realmente se adapta á realidade que temos agora, non? Entón, sabemos que facer unha modificación do Pexón é unha cuestión de moito traballo. Nós realmente o que propoñemos en primeiro lugar é, máis que facer unha revisión, é facer un estudo sobre a necesidade ou non de ver se é necesario facer unha modificación, sobre todo no que se refire a clasificación dos usos do solo, en concreto entre solos de especial protección rústica e solos rústicos agropecuarios e solos de especial protección rústicos de especial protección forestal. Porque hai en algunhas zonas do Concello que hai, parece que se queixan que igual faltan terras, digamos, de carácter agropecuario, ou que non están ben diseñados onde é forestal e onde debe ser agropecuario. Entón, nós ca moción realmente o que pretendemos é que o Concello faga un estudio sobre as necesidades, se realmente hai unha necesidade ou non de facer unha modificación puntual, empezando por este asunto, unha modificación puntual do Plan Xeral no que se refire a planeamento no que é a clasificación do solo, sobre todo en este apartado, no que é solo rústico de especial protección agropecuaria e de especial protección forestal. Iso é un pouco a idea da moción, unha moción un pouco de introducción máis ben xenérica para analizar se é necesario ou non esa modificación puntual e en que zonas sí e en que zonas non, porque hai outras zonas onde non é necesario, onde non hai esa necesidade de solo, pero noutras, sobre todo as que teñen así máis potencial agrogandeiro, si é necesario. Entón, realmente iso é o que propoñemos. A feita proposta é que o Concello de Toro realizará un estudo sobre a necesidade da revisión do Pexón, en concreto, principalmente, no que se refire á clasificación dos usos do solo, en solo rústico de protección agropecuaria e protección forestal, para, de ser o caso, proceder a unha modificación puntual do mesmo e adaptalo ás necesidades actuais naquelas parroquias onde sexa necesario. Iso é un pouco a idea da moción.
vai por aí, é dicir, analizar se é necesario non, onde é necesario, onde se é necesario, se se ve que hai necesidade de facer unha modificación deste planeamento, sobre todo neste apartado, empezar a analizar o que é unha modificación puntual do plan xeral, neste apartado en concreto. Sin entrar en valoracións outras que se podrían facer, que se poden despois valorarse despois, evidentemente. Pero pensamos que é así un pouco máis demandado por algunhas zonas. E analizar se realmente esta é unha demanda real, se está ben ou non, se o planeamento se adapta á realidade de hoxe ou non, ou é necesario facer algún tipo de modificación. Eso é a proposta. Sí, máis? Ben, vamos a ver, así, en principio, a proposta parecenos acertada, parecenos pouco concreta, e entendemos que de facer ese estudio debería de non ceñirse solamente a cousas puntuales do suelo de especial protección forestal. Hai outros problemas no Pexón, pero que son conocidos, moitos deles, e probablemente a maneira de detectarlos sería facendo unha especie de información entre a xente, entre o vecindario, para que expuxesen aquelas cousas que consideren eles que deberían de modificarse. En base a eso, despois, os concellos, os seus equipos técnicos, estudiar realmente cales son viables e cales non son viables. A ver, aquí hai temas tan chamativos no Pexón que vayan arrastrándose atrás, que además algúns deles algúns erros están vinculados incluso a erros do Pexón do Pino, erros do Pexón de Boqueixón e erros do Pexón de Arzúa. Temos aí bastante terreno aí en Beseño, na parroquia de Beseño, aí que está fora do Pexón como se fora a propiedade do Concello de Arzúa. Hai outros casos en Bama, hai casos en Grixó tamén, hai uns problemas aí que non sei se podrían abordar nesa revisión que se dá. Hai outros problemas tamén co suelo non urbanizable non programado. O sea, o suelo urbanizable non programado, como hai unhas zonas concretamente, todo o que é aquí, baixando a Rúa Rosalía Castro, a Cruz de Méndez, baixando a Cruz de Méndez, e aquí hacia de Esturao. Ese suelo, que por certo, polo menos cotiza como rústico, no IBI, ese suelo non é viable, o sea, non é viable porque iso obligaría aos propietarios a promovelo todos en conxunto e eu creo que había que estudiar a posible modificación desa clasificación. E, por suposto, tamén as das especial protección forestal e agropecuaria, naqueles casos encaixa erros que son evidentes e probablemente se cadra incluso en algunhas delimitacións de núcleos, pois habría que concretar cousas. Pero, bueno, eu reconozco que é un tema moi amplio e nós somos favorables a que se faga ese estudio, pero entendo que tiña que ser en base a unha encuesta na poboación do vecindario, porque hai moita xente, ainda que parece increíble, hai moita xente que cando se tramitou o Pexón, a pesar de que hubo 1000 e pico alegacións, e hai moita xente que non se enterou realmente como lle quedaba clasificada a propiedade. E entonces, pois, bueno, na medida en que se poderán corregir esos temas, pois, en serio, para non sería boa, estamos de acordo ca proposta. Mais? Eu tamén comparto o sentido da moción. Bueno, esta cuestión, a ver, no Goberno, no Concello, témola a grosso modo analizada xa. Efectivamente, o plan xeral ten moitísimos problemas de unha discordancia entre os usos reais do solo que son factibles e a súa clasificación no Pexón. Esta cuestión, o momento veciñal levaba no programa electoral. Hai incongruencias, hai incongruencias tan grandes no Pexón como que choca os usos no rústico, en moitos casos chocan ca lei de incendios, hai moitísimo terreo nas faixas secundarias que é de uso forestal, cando logo na práctica, que en base á lei de incendios non se pode facer uso forestal, entre outras moitas cuestións. Que pasa? Que ahora mesmo xogamos con outra ferramenta, que é o Plan Básico Autonómico. Entón, de feito, temos un plan xeral que non está adaptado ao Plan Básico Autonómico. E os efectos dos usos no que está que define o clasificador de solo, que define o plan xeral, ahora mesmo o plan xeral non sirve para nada, porque o que prevalece é o Plan Básico Autonómico.
nese sentido, estamos nun período complicado porque a Xunta Medio Rural non sabe tampouco como aplicar o Plan Básico Autonómico. Fundamentalmente, o que di o PBA é que todos os terreos de concentración parcelaria son agrarios, salvo as concentracións parcelarias de monte. Dáse o caso de que no Concello hai distintas concentracións parcelarias que foron fundamentalmente de monte, incluso algunha leva a denominación de concentración de monte, sin embargo, o PBA clasificou todo como terreo agrario. A única concentración parcelaria que non foi incluída, porque cando se aprobou o PBA estaba aínda... non foi incorporada, por así dicilo, é a de Vilar. A concentración parcelaria de Vilar non está recollida no PBA como terreo de monte, quero dicir. Non está recollida como área de concentración parcelaria, co cal, eso está como uso forestal. Pero todo o demais, incluído concentracións recentes, e que ten incluso plan de cultivos, como é de Foxás e Vendaña, están incluídas no PBA, están como terreos agrarios. Entonces, ahora mismo, Medio Rural, os uricos de Medio Rural, fixos unha consulta con eles, estamos á espera de resposta, pero non saben como aplicar a lei de montes a esa PBA nestas circunstancias. Estamos falando de Monte de Prevediños, Monte de Bama, Monte de Loxo en Querentes, Fonterrosa Ribeira, xa sin entrar nas concentracións primeiras que evidentemente foron de Labradío. Pois xa digo, todas esas concentracións parcelarias que eran casi exclusivamente de monte, salvo terreos que foron roturados, pois están contemplados como terreo agrario. Entonces, que pasa? Eso eu entendo que entra totalmente en contradición ca vocación productiva, incluso desde a perspectiva de conservacionista ou ambiental, que debera ter a clasificación do solo. Esta é unha clasificación tan simplista, a que establece PBA, que é concentracións parcelarias é solo agrario, o non concentrado é forestal, e logo a zona de policía de leitos é protección de augas. E a iso se limita. Entonces, pois, claro, acometer agora unha actualización, que en realidad sería unha actualización do pexón á PBA. En realidad é eso, transpoñer a PBA ao pexón, co cal peso xa temos a PBA. Entón, nese sentido, pois, nada, continuaremos traballando neso e vendo a ver que posibilidades hai de efectivamente facer unha modificación do que é na vocación da moción. Sí, non sei que Sí. No, a ver, é que, eu creo, a ver, de feito, respecto ao que dixo o PP, e que é un pouco... É dicir, outro é unha moción pouco ampla no sentido de que había máis gran debate, non pretendo aquí traer unha moción deste tipo, claro, sabendo o que significa modificar un pexón, non máis que nada e falei simplemente da clasificación do solo forestal e agropecuario porque é así unha demanda concreta, pero eso non implica evidentemente que non estou de acordo con eso, non? E de feito a moción vai na línea de realizar un estudo, máis que empezar unha revisión, sabemos que é complicado. Entón, eu creo que, máis ou menos polo que se di aquí, estamos todos de acordo a decir, mira, é necesario actualizar e ver a vixencia do pexón, con todas as dificultades que pode ter. Independentemente que logo despois sería moi difícil casalo con que son as normas normativas, pero primeiro temos que saber exactamente cales son as necesidades, se o planeamento de clasificación está ben ou non está ben. Eu creo que ese é un traballo que se debe empezar por aí, e logo despois, claro, o traballo que leva o seu tempo, sabemos, pero eu creo que é un pouco a filosofía da moción vai por aí. Por aí, empezar e analizar e a ver si hai que modificar, onde hai que modificar, que hai que modificar, e logo despois ver como se casa esa modificación coa legislación, ao marasmo de legislación que hai neste asunto. Que eu reconozco, xo digo, que me considero perdido, como xa vos lo recoñezo. Cada vez que levo algo disto, perdo-me de paro. Teño que reconocer, porque non dou seguido. Entón, vai por aí, vamos. De feito, nós sí que estuvamos en varias ocasións e, bueno, estamos un pouco pendentes da Arzúa. Arzúa xa no anterior goberno, non sei, se o mellor no ano, non sei, 21 ou por aí, xa empezou, bueno, tentou facer unha revisión
nesta liña, no rústico do plan xeral, e un pouco estamos aí seguindo a ver como avanza, pero bueno, teño aí un stand-by. Vamos a votar, votos a favor, aprobase por unanimidade. Hai unha moción presentada pola vía de urxencia polo Partido Popular. Directamente votamos a urxencia. Votos a favor, aprobase por unanimidade, inclúese na orde do día. Ten a palabra o PP. Bien, presentamos esta moción a raíz dun decreto da alcaldía aprobado o día 3 de xuño e aprobando a participación no plan adicional 2/2025. No citado plan, asignase ao Concello a cantidade de 270.221,53 euros, que é a suma de dúas cantidades, unha de reparto de fondos e outra de fondos pendientes de sobrantes. E dicen a Diputación, as bases da Diputación, que estos fondos só poderán destinarse ao financiamento de investimentos financeramente sostibles, ben aos incluídos no plan complementario, no post-2025, ou ben outros novos investimentos financeiramente sostibles. A Diputación Provincial, por acordo plenario do día 30 de maio, non aprobou a participación do noso Concello no post-plus 2025, porque o acordo, como é conocido de todos, non fora aprobado polo Pleno Municipal, o que levou á perda dos fondos asignados no citado plan, que ascenden a 753.250 euros. Con esta resolución, o señor alcalde pretende ignorar de novo as bases reguladoras do post-2025, atribuíndose a competencia para solicitar a participación nesta primeira fase do post adicional, incluindo unha obra do suposto plan complementario aprobado por resolución da alcaldía do día 7 de febreiro de 2025, que carece de toda a validez conforme confirma a Diputación Provincial ao excluir ao Concello de Touro da participación do post-2025 base. A resolución número 180/2025 foi ditada o día 3 de xuño, o día seguinte da visita institucional do presidente da Diputación ao Concello, quen presentou como un dos seus obxectivos a mediación entre os grupos municipales para evitar tamén a perda dos fondos do plan adicional, tal como consta na nota de prensa publicada pola propia Diputación, onde se explican con toda claridade que o Concello só pode participar na segunda fase do plan adicional, mediante a aprobación polo Pleno de novos investimentos financeiramente sostibles. En base a estes antecedentes, formulamos a seguinte proposta de acordo: que polo señor alcalde se explique cales son os verdadeiros obxectivos desta resolución, porque sabe perfectamente que carece de toda validez para tramitar a participación no post adicional 2025, que o señor alcalde explique se con este decreto pretende facer unha emenda á totalidade da proposta de mediación do presidente da Diputación para sacar adiante o plan adicional, porque con esta resolución deixa claro que non ten a máis mínima intención de acordar os investimentos a incluir no citado plan, condenando de novo o Concello a perder os 270.221,53 euros asignados, que sumados aos 753.250 do plan base, supoñían unha perda para o Concello de 1.023.471,53, causando con este un gravísimo prexuicio aos veciños do municipio. Na presentación que fago desta moción, lina con casi ao pé da letra, con detenimiento, porque a estas alturas, sinceramente, señor alcalde, a min parece unha tomadura de pelo que vostede dite esa resolución aprobando o post adicional. E que a dito día 3 de xuño, ao día seguinte de estar aquí o presidente da Diputación, deixando clarísimo que a única maneira de non perder os fondos do post adicional era que houbera un acordo entre os grupos municipales a aprobar en pleno ese tema, e además deixa claro na nota de prensa na segunda fase deste post adicional, porque na primeira fase só se podrían incluir obras, investimentos sostibles que foran incluídos no plan complementario ao post. E como sabemos todos, o plan complementario non se aprobou porque non se aprobou o plan base. Non cabe a posibilidade de aprobar un plan complementario se non se aprobou o plan base. Perdemos os fondos da Diputación, 750, que eu sinceramente non sei como
vamos, casi creo que teríamos que caernos a cara de vergonza a todos os membros da corporación para explicarlle aos veciños por que se perden 753.000 e non pasa nada. Aquí, por un santo capricho do goberno municipal de querer impoñer o seu criterio en contra dun acordo aprobado por maioría, ao que vostedes mesmos non se atreveron a votar en contra. E, por suposto, non intentaron modificarlo tampouco pola vía da negociación, que sería o paso siguiente, se non aceptan o que se había aprobado en xaneiro, os acordos son modificables. Entón, traemos isto aquí porque supoñía que no turno de dación de conta de decreto nos iba a permitir pedir estas explicacións. E xa digo, sinceramente, non se me ocurre cal pode ser a explicación de por que se aproba este tema. Primeiro, gostaríame saber que opina o presidente da Diputación desta emenda que lle fai vostede a totalidade do tema da súa mediación, porque, que ademais, consta por escrito na nota de prensa, que só hai unha posibilidade, que meterlo na segunda fase do posto adicional. E, por suposto, aprobados investimentos aprobados en pleno. Entón, como non entendo eso, pois vamos a deixarlle o máximo ao señor alcalde a ver se realmente nos quere explicar os fundamentos legales, políticos e de oportunidade de aprobar ese decreto. Sí, máis? Sí, a ver, eu teño que reconocer que tamén me chama moito a atención cando lín os decretos e lín este decreto de aprobar o Plan PROS e xa aprobalo vía decreto da alcaldía, aprobalo xa con unha obra concreta, non? Precisamente cando estuvo aquí o presidente da Diputación dicindo que a única maneira de aprobar o Plan PROS é a través do acordo plenario e que el viña aquí coa intención se facía falta de mediar entre as partes, isto que nós lle agradecemos moito, que veña a mediar. O que pasa é que, claro, cando un vai a querer a un sitio mediar unha serie de persoas, o primeiro que hai que facer para poder mediar é invitar a esas persoas. E, claro, nós, polo menos o BNG, non sabía que viña aquí o presidente por parte do Concello, niso nos mandou unha notificación por dicindo tal día ven o presidente, que esta era unha cuestión que eu levaba como pregunta, agora xa deixo que era aquí, que nos parece increíble que veña unha visita institucional do presidente da Diputación e non siquiera se comunique aos grupos políticos que tal día ven o presidente da Diputación, porque o presidente da Diputación da Coruña, todos, como se ven o presidente da Xunta ou calquera conselleiro, é o mínimo, ven representación da institución que nos representa a todos. Entón, claro, está moi ben que veña aquí para mediar, pero non sei, como non medie con el, entre vostede e el, non podíamos mediar que non estábamos. Entón, a nós tamén nos sorprende moito eso, non? Que siga nesa obstinación, eu non o entendido tampouco, sinceramente. Entón, nós o que si propoñemos nesta moción que presenta o PP, e aparte de que se den os acordos, eu propoñería, non sei se están de acordo, un terceiro punto simplemente que dicindo que o alcalde convoque a todos os representantes, a todos os portavoces dos grupos para que aporten propostas para negociar este plan adicional e chegar a un acordo antes de eso, non sei se estás de acordo ou non, porque eu creo que ademais, sinceramente, eu non me sinto culpable eu perdona que pola xente porque non se aprobou o plan POS, que por culpa do bloque non é que non se aprobara, non? Pero eu teño que reconocer que sí que estou sorprendido tamén, que non dou entendido como unha cuestión, que é algo que entende todo o mundo, que necesitas un acordo do pleno, pois hai que aprobar do pleno. Non hai que falarse, non hai que ser un faraón, non hai que ser un Napoleón, non hai que dicir, pois necesito os votos do pleno. Pois negocio. É dicir, falo con eles, falo con elas, eu fago esta proposta, eles fan esta proposta. Nós só deixamos tamén no seu momento, volvemos a dicir, o Bloque sabe que ten o peso que ten. O Bloque non vai a ter aquí un post e dicir, este é o noso post, porque sabemos, tamén somos conscientes deso. Temos o noso peso, entón, pois mira, nos aportamos a nosa parte, pero nunca nos enrocamos. O que non hemos entendido é que quen ten que precisamente ser o primeiro que ten que dar ese paso, é dicir, a ver, cando falamos, chegamos a un acordo, non sei capaz, non sei cal é a razón. Eu tamén teño que reconocer que se me escapa. Teño que reconocerlo. Porque se chegado un momento e se fai esta proposta, se negocia, cada outra a súa proposta, se fan varias reunións que fagan falta, e logo, por parte de algún dos grupos, como pode ser o Bloque, pois se desmarca, teria dereito, razón ao alcalde, dicir, estes señores desmarcanos non son de palabra ou non se pode negociar con eles. E nada que decir, pero é que non é nada, iso que simplemente non existimos. Entón, se estuvera a maioría absoluta, sabemos como son as maiorías absolutas, pero como non hai, non pasa nada. Entón eu remato, eu faría unha emenda ao terceiro punto, que sería que por parte do alcalde se convoca os portavoces de todos os grupos para chegar a un acordo para aprobar este plan post-adicional de 270.000 euros. Sí, máis?
Vale, piden explicacións, pero antes das explicacións xa larga un relato de suposicións. O decreto a que se refiren ten a seguinte xustificación. Primeiramente, as obras do plan complementario foron presentadas á Diputación vía decreto, porque foron presentadas a este pleno, co POS, e o pleno, pois, por maioría, votou en contra, o PP votou en contra do plan. Entonces, pero esas obras do plan adicional foron traídas ao pleno, e o PP votou en contra. Aí é cando o alcalde presenta a participación no POS cas obras e a documentación necesaria vía decreto. E dentro dese plan estaban as obras do plan adicional. Recíbese a circular da Diputación relativa aos investimentos da participación do POS adicional, e aí cando se presenta, se dá traslado desas obras vía decreto. Antes, cando aínda non se recibira a resolución da Diputación respecto do POS. Entón, nese momento non se tiña a resolución. Non é barbaridade, que é moi... Estando o presidente a víspera falando da perda dos fondos. Disculpe, tan sencillo, vostede tan sencillo. A ver, xa deixamos atrás os tempos pretéritos onde ao papel se lle puñía calquera fecha, se lle puñía unha firma cun bolígrafo. Pasamos deses tempos. Como os tempos da hora, como os tempos da hora, disculpe, por favor, disculpe. Como os tempos da hora son todo documentos electrónicos, os teñen todos a data e hora. Co cal, isto que lle estou dicindo é así. Onde a siguiente da visita do presidente. Isto que lle estou dicindo é así. Se pedir a documentación, pois non argallaba aí un relato ao seu gusto. Dito isto, os proxectos que o Goberno ten presentados vía decreto, porque foi o proxecto do POS adicional que o Goberno trouxo este pleno e o PP votou en contra, pois son actuacións por importe de 236.693 euros que recollen renovación da totalidade das luminarias do alumbrado público da parroquia de Loxo, luminarias, transformación a LED e renovación dos cuadros de mando de toda a parroquia de Loxo, renovación da totalidade do alumbrado público e transformación a LED e renovación de LEDs de toda a parroquia de Vilar, renovación a LED e cambio de cuadros que faltan na parroquia de Circes e renovación, paso a LEDs e renovación de cuadros en Quión nas aldeas del Lago e San Fins. Eso é a actuación que o Concello ten presentado vía decreto para o POS adicional da Diputación. E presentouno o alcalde vía decreto porque o pleno, cos votos en contra do PP, rexeitouno. Entón, estamos de acordo con ese punto 3 adicional que propón. De feito, traigo anotado a data para trasladar, discutir, negociar as obras que se traen a pleno para o POS adicional, pois o vindeiro martes 17 ás 13:30. Se non, podemos xa, se lles sirve esta hora, pois é a hora que quedan convocados. Se teñen algunha dificultade, pois tratamos a hora que consideren. E repítolle, o proxecto que os grupos do Goberno van levar a esa reunión de portavoces,
repito, por importe de 236.693 euros, porque era o importe que nese momento nos asignaba a Diputación. Saben que agora pois hai un reinvestimento, de maneira que o importe total é de 270.221 euros. Entón, bueno, a partir desta proposta, pois fálase, aceptana íntegramente completando ese orzamento. Vostedes propoñen pois que se saca desta proposta, deste proxecto, e propoñen outros, discútese e tratamos de acordalo. Sí? Vamos a ver, o señor alcalde está empeñado, ele vai xa metendo, outro día aproveitou o tema da restauración do cruceiro de Calvos, pero que se o PP votou en contra do plan, do POS, e o PP... Mira, señor alcalde, pode vestir o tema como queira. Aquí só hai un responsable da pérdida dos fondos do POS, que é vostede. Así de claro. E é tan evidente. E vostede, por qué? Porque vostede negouse a respetar un acordo adoptado en pleno, recurrindo, retorcendo as interpretacións legales a que nos acostumbra, e a negar un acordo mayoritario, 7 votos a favor, ningún en contra, do 9 de xaneiro. Podía vostede, se non quería respetar ese acordo, pois intentar negociar cos grupos, con todos, por lo menos conseguir unha maioría para modificar aquel acordo. E, de pronto, que xa yo dixen máis dunha vez, a regla básica da democracia é respetar as maiorías. E vostede é o que fai, non respeta as maiorías, non quere aceptar a súa situación, non acepta que está en minoría, nunha minoría, vamos, entonces, como non quere aceptar eso, e agora, o sea, que quede clarísimo, o PP non votou en contra das obras do POS, nin da participación do POS. A voluntade do PP de participar no POS era tan evidente que o 9 de xaneiro trouxe unha proposta aquí para a inclusión de obras no POS. Así que, mire, señor alcalde, se era evidente a nosa voluntade de participar. O que non queríamos participar é que as obras que nos impuñese o señor alcalde. Eso está claro. Entón, nós non votamos. Usted criticou un día que eu había dito que non entraba a valorar as obras da súa proposta. E mantéñome, non entraba. Nós o que votamos é a falta de respeto do señor alcalde a un acordo en plenario anterior. E iso é así visto a vostede como que era a cousa. Vostede negouse a aceptar un acordo, ao que nin vostede se atreveu a votar en contra. E, sin embargo, depois pretenden modificalo pola vía dos feitos, sacándose da manga o decreto. Bueno, non nos olvidamos do sainete de convocarnos ás 8 da mañá ou ás 7 e pico para vir aquí a ver se algún de nós non podía vir, porque eso define máis unha persona, señor alcalde, eso, que toda a súa xestión e todo o seu tema. Pretender mediante unha treta, mediante un treta propio de trileros, a ver se consigo que un concejal lle sea imposible vir e todo ese tema. Sabedor de que a convocatoria non era legal porque non nos daba tempo, pero xogaba co tema de que se íbamos despois ou non íbamos ao contencioso. Entonces, só hai un culpable das pérdidas dos fondos do POS base. Ese é o señor alcalde, malo goberno que o apoia. E teñen que reconocelo. Pero tratar de explicar aos veciños por qué nos quixeron impoñer o seu santo capricho. Un goberno en minoría, con 4 dos 11 concelleiros, como se pode pretender impoñerlle ao resto da corporación a súa santa voluntade? Señor alcalde, levamos 2 anos de legislatura que se van a cumprir ahora prontamente. Cantas veces nos chamamos, a nós en concreto, xa falo do grupo municipal do PP, a falar de calquer cousa que tuvera que ver con acuerdos que teñen que vir a pleno, en 2 anos. Iso creo que deixa en evidencia a voluntade negociadora do alcalde, non? E a voluntade de dialogar, de plasmar en acuerdos ese tema. O señor alcalde, o único esfuerzo que fixo de verdad serio foi para aprobar o seu soldo. Aí sí tuvo unha serie de iniciativas, de artimañas, o cambio da colocación do grupo municipal, saber se nos provocaba co bloque, para que, en fin, unha serie de artimañas que ao final, pois, de momento resultoulle eficaz, pero ten que reconocer usted que é a única proposta seria en 2 anos de legislatura. Porque, a ver, están a maiores os POS, pero que os POS xa veñen impostos de diputación e repartir, digamos, se van aquí nesta parroquia, van aquela outra. Eso non é unha iniciativa realmente do alcalde. Bueno, aparte que, tal como ten vostede pactado no goberno, é cousa máis do concelleiro de obras que de vostede. E entonces, como nunca se quixo negociar con nada, nin dialogar, nin pactar, nin sobre ese tema, non houve posibilidade de que nós puderamos apoiar as obras do POS.
Entón, por moito que se esforcen os plenos en decir que o PP votou en contra, por supuesto que votamos en contra das maniobras e das artimañas do señor alcalde, porque seguiremos votando. E vou a decir máis xa yo anticipo xa, señor alcalde. Se sigue maniobrando cos fondos do posto adicional, vai a ter o mismo resultado que tuvo co plan base. Xa yo anticipo, porque eso dese decreto que dá lugar a este debate é unha maniobra pura e dura de vostede, para provocar precisamente eso, para provocar que nós despois digamos diante dos veciños de Vilar que quixemos cambiar ese proxecto, ou dos veciños de Loxo, ou dos veciños de donde sea. Esa é unha das súas artimañas, das que emplea habitualmente, para provocar eso. Entón, xa lle aviso que se de verdad, de todas maneiras, gustaríame saber que falou vostede outro día co señor Formoso, porque o señor Fermoso deixou clarísimo que a única maneira de sacar adiante que non facía falta o señor Fermoso para eso, todos sabemos que para chegar a un acordo mayoritario no pleno, pois hai que conciliar polo menos a voluntad da maioría dos concelleiros. Non ten que vir o señor Fermoso primeiro a mediar nun tema do que todavía non había desacuerdo, porque todavía non se había tratado, todavía non conocíamos a circular aínda do posto adicional. Entón, cal era o desacuerdo nos fondos do posto? Ou é que vostedes xa están, por suposto, dai ben este decreto a provocar, metendo xa unha obra, de maneira que calquer proposta de modificación que faga mayoritariamente a corporación, se cae unha maioría para modificarla, pois, lóxicamente, vai ir en contra de determinados veciños que se podían sentir beneficiados por ese proxecto. Esa é a única finalidade do seu decreto. E que me diga vostede que non tiña todavía conocimiento do acordo da Diputación Provincial o día 3, cando estuvo o señor Formoso falando largo e tendido aquí, falando na prensa, en todos os sitios, de que Touro había o único concello da provincia que había perdido os fondos do plan base, do plan provincial base. E resulta que vostede dito ao día seguinte un decreto, porque vostede desconocía eso. De verdad, hai que respetar un mínimo a inteligencia da xente, señor alcalde, dos concelleiros e por extensión dos veciños. Non se pode chegar aquí, eu xa me parece que xa digo, de verdad que me parece un insulto a inteligencia da xente que vostede metes, e agora que nos diga que ese decreto vai ser a base sobre a que teremos que negociar o plan adicional. Eu xa lle anticipo. Se sigue con ese tema, por a nosa parte, non irá adiante o plan adicional. Ou se pon os pés no chao e se dá cuenta da situación política na que está, dos apoios cos que conta, e se aven a falar, a negociar, a pactar, ou senón volveremos a ter problemas. E non lle vai a valer, non se engañe, endosarnos a nosa culpa de que se perdan estes fondos. A ventaxa dos alcaldes é que teñen protagonismo no bo e no malo. E non pode quedarse só vostede cos éxitos, que poucos de momento que tuvo na súa gobernación, e tratar de endosar a oposición os fracasos. É un fracaso exclusivamente o seu a pérdida dos fondos do posto. E esperemos que non se agrande, que non se perdan tamén os do adicional. Non, ratifico o que dixen, é dicir, nesa emenda que propoño de convocarnos, pero xa vexo que hai intención por parte do alcalde de convocarnos. Eso sí, eu, cando estaba escoitando a vostede, si que é unha cuestión que apuntou aquí era o concelleiro do PP, que é verdade, é dicir, si cando falamos de negociar, partimos dunha negociación, non partimos a partir desto, porque a partir de algo non se negocia, é dicir, vale, eu traigo isto, e agora, se queres, sacas de aquí, non é. Eu teño esta proposta, vostede ten proposta, si, pois traiga encima da mesa vostede, si, encima da mesa, vostede encima da mesa, cada é mellor, cada nos interesa máis, cada non, claro, porque iso é certo, é dicir, eu espero que sexa así a negociación, por lo tanto, dou por sentado que vai ser así, cando nos reúna, que mo di que é o próximo martes, creo, 17, que por a parte do BNG non hai problema, e solamente esperar eso, que se incluya e chegar a un bo porto, que eu creo que é o que nos corresponde. Mais, sencillo, é que a proposta de acordo que resulte, se hai proposta de acordo, é a proposta de acordo de todos. Non, ninguén, eu no goberno non pretende vender anacos de proposta de nada. Efectivamente, se cada un leva a súa proposta, efectivamente hai unha proposta da cal partimos, pero non temos ningún problema, absolutamente ningún, en que o resultado sea desto nada. Ningún. Pero por algo teremos que empezar. E se efectivamente cada un leva a súa proposta, a proposta da cal partimos por unha cuestión
práctica, simple, de que xa está elaborada e precisamente foi presentada nese post complementario. Non é por outra cuestión. Non é outra cuestión. O goberno dalle exactamente igual que sexan os 200 e pico mil euros deste un alumbrado, que sexan 200.000 euros da piscina, que sexan no que sexan. É dicir, desde logo temos claro que non imos vender que dese post, desas obras, que nós temos un anaco e outros teñen outro. De feito, do que hai do post, porque podemos dicir, hai algunha obra do post estrictamente proposta polo BNG. Hai algunha obra no post estrictamente proposta polo BNG. Aquí non se fixo diferenciación ninguna de, oi, esta obra que propuxo o BNG, ni moito menos. Non, para nada. E respecto dese acordo, dese famoso acordo plenario, a ver, efectivamente, estamos totalmente de acordo con esas obras, pero que pasa? Ese acordo, repetímolo, é inexecutable desde o punto de vista orzamentario. É dicir, desde o momento, estamos de acordo en que a remodelación da piscina que propoñían e que as actuacións que propoñían da piscina, temos un proxecto xa elaborado dese, porque solicitou unha subvención ao Consello Superior de Deportes e que non a concederon porque non chegamos aos puntos. Esas actuacións que propoñen aí, que estamos de acordo, incluso aí iba o vaso infantil no que tiñamos, no que presentamos ao CSD, pois non estaba recollido, era un orzamento por encima de 500.000 euros. Entón, vostedes propoñen obras e a esa obra, con eso todo, propoñen 100.000, lógicamente, ese acordo é inexecutable. E dese acordo extraemos o fundamental que consideramos sobre eso, pois estábamos abertos a calquera debate e seguimos estando. Feito, repítolle, actuacións que son un tercio na piscina, un tercio do que vostedes propoñían, que é o que se presentou á Diputación, son as actuacións por 200.000 euros. Se vostedes pretendían, era, xa digo, unha actuación nunha parte concreta, que era o vaso da piscina. Se pretendían unha remodelación integral, xa digo, eran 500 e pico mil euros, e se entramos ao vaso infantil, imos a 600.000. Entonces, esa proposta, estamos de acordo con que esas obras son necesarias, e de feito, o fundamental aí foi recollido no post que se presentou, pero, bueno, eu entendo, ao mellor estou equivocado, pero entendo que tiña xa unha idea predeterminada de votar en contra, votar o non por o non, a ver se desgastan, e así sucedeu. Ou a negociar con nosa modificación dese acordo, a explicarnos, por exemplo, que o proxecto elaborado ascendía tanto, porque non probou durante un mes a negociar con nós. Disculpe, non vou eu revelar como intentaron facer aquí na comisión de sacar o teléfono e quen me chamou e se lle devolvín a chamada ou non lle devolvín a chamada. Porque me quixeron deixar por mentiroso. Por aí non pasa. E a partir de aí, a partir de aí, as reunións que houbo entre goberno e o portavoz do PP, é que, bueno, que non frutificaron. Non frutificaron, bien. Por non frutificaron, non tiña que facer o alcalde respectar. A responsabilidade do goberno, que é a quen lle compete, é presentar un plan, que foi o que fixo. E por parte do PP, non houbo proposta alternativa ninguna. Pero a que querían gañar a vostedes sabendo que non podían aprobar ese plan. Vostedes non podían aprobar ese plan. Gracias por non interrumpir. E respecto á afirmación da perda deses fondos asignados no POS, pois aínda non é así. Vexo que, a ver se podemos concretar realmente no interesante, que é se podemos concretar data e hora da reunión de portavoces para acordaron a proposta única. Eu se digo, trasládelle martes 17 a 1:30. A min a 1:30 non vale. Diga unha hora. Para mí, mellor a primeira hora da mañá, 9, 9:30, 10, vale. Se vienen algo demais. Bueno, a ver.
Anda, nos 9, 9:30, 10, hasta as 12 teño libre. Bueno, sí, vale, mas non podería todo. Martes ás 9? Bueno, eu creo que tamén son parte dese acordo, non sei. Eu confirmo de mañana. Martes ás 9. Se alguén non pudera, Que diga. comunícanos. Damos martes ás 9. Punto 5, raos e preguntas. Ten palabra por ti. Bueno, vamos a ver. Empezamos con preguntas. Primeira pregunta. O próximo día 17 cúmplense 2 anos da constitución da corporación, do Concello, e máis da elección de alcalde. E como conocido de todos, esa elección do alcalde foi fruto dun pacto de goberno entre o Movemento Veciñal de Touro e o Partido Galego, no que ambos grupos, según se comentaba, se repartían a alcaldía 2 anos para cada un. E a respecto disso preguntamos, sigue en vigor ese pacto? E segunda pregunta, o señor alcalde vai presentar a súa dimisión para facilitar que o señor Martínez Pereira poida presentar a súa candidatura á alcaldía e cumprir así a segunda parte dese pacto que dicen que nadie vimos, pero que dicen por aí que hai. Outra pregunta máis. Esta pregunta realmente debería ser para a Concelleira de Servicios Sociales. Temos queixas de algúns usuarios do Servicio de Axuda a Domicilio de que a nova adjudicataria non puxo a disposición todos os materiales que ofertou na contratación. Concretamente, tema grúas. Pregunto se teñen coñecemento disto, no seu caso, que medidas se adoptaron. Outra cuestión, outra terceira pregunta. Nas liquidacións mensuales de kilometraxes, da que falamos antes aquí por os decretos esos, comprobamos que o señor alcalde factura cada mes máis ou menos unha media de 400 km de desplazamientos. Así, a grosso modo, o cálculo non é exacto, pero o que é máis importante, na comisión, o sea, no mes de abril, factura 627 km de desplazamientos, o que supoñen 163 euros, que xa non é unha 163 euros. A ver, nós xa sabemos que vostede vive fora do Concello, pero de todas maneiras habrá que justificar algo semejante cantidad de desplazamientos. Sale unha media de 30 e pico kilómetros cada día laborable no tema, entón gustaríanos que nos aclare ese tema do kilometraxe. Con toda a seguridade, no próximo pleno traeremos unha moción sobre o incumprimento das normas de contratación en varios contratos menores, xa temos falado deles aquí, e traeremos unha moción sobre este tema. Pero hai 2 contratos menores en concreto, o da asesoría xurídica e o de contabilidade, nos que xa non é que non se cumplan as normas de contratación, de encadenamiento, xa sencillamente nin se renova. O sea, están aí, e entón eu pregunto por que motivos esos contratos non se renovan. En segunda pregunta, sobre este tema, en que situación contractual están as empresas, esas que adjudicatarias dese servicio? E teñen xa o servicio en propiedade, e en que situación están ese tema? E unha última pregunta, estamos vendo que se están facendo desbrozos en pistas municipales, en algúns casos, por lo menos en algúns casos que vin eu, que só se desbroza a cara interna da cuneta. Pregúntome para cando e para quen se deixa o desbroce das partes externas e dos taludes. E pregúntome tamén se se vai externalizar ese servicio. Non teño máis preguntas. Sí, a ver, respecto á primeira pregunta, sí, a vontade dos acordos é cumplilos e, bueno, veremos a fórmula. Nos esperemos de cumplir. Respecto da pregunta 3, non temos, si recibimos queixas do servicio de axuda de usuarios do servicio de axuda no fogar, si recibimos queixas, pero en concreto desa cuestión non me constan. Non me constan. Por
tanto, non sei se non foron trasladadas formalmente, senón si me chegarían sí ou sí. Respecto da kilometraxe dos desplazamentos do alcalde, o alcalde mensualmente pasa unha relación dos desplazamentos, identificando os desplazamentos que están a disposición de quen os solicite, e os desplazamentos son naqueles labores no exercicio da alcaldía desde a Casa do Concello. Están, a relación de kilómetro e día, kilómetro e destino desde a Casa do Concello. Respecto á pregunta 5 relativa a contratos, respóndolle no seguinte pleno. E respecto á pregunta 6 dos desbroces, o Concello non ten previsto externalizar o servicio de desbroce. Neste momento, a época para desbrozar é mala no sentido en que rebrota rapidamente, entonces non se están executando os desbroces dos taludes, porque sabemos que os desbroces que agora mesmo se están facendo hai que facelos hai que volveros a facer porque está rebrota outra vez a vegetación. Entón, o que se está facendo é un primeiro desbroce así de presa e urxencia solo dos paseos das vías, e cando a meteoroloxía é que un pouco mellor seque máis o tempo e a vegetación non rebote tanto, repetiránse os desbroces nestas zonas onde se están executando agora mesmo, xa executando definitivamente e facendo tamén os taludes. Sí, eu traía, de feito, o compañero do PP xa me roubou algunhas preguntas, pero sí, unha delas precisamente tiña que ver con isto da limpeza das cunetas, non? Porque efectivamente me chama a atención que é unha limpeza parcial, un desbroce parcial. Entón, e tamén gostaria de saber se o Concello ten algún criterio a hora de establecer as prioridades de limpeza de cunetas, por onde idear esa zona de lecer que tamén está sin limpar. Esa é unha pregunta. Unha segunda pregunta é, no pleno pasado eu preguntei pola compra dun cortacéspede. O Concello licitou a compra dun cortacéspede e presentáronse 9 propostas, 9 empresas presentaron. E quedou deserto porque ninguna empresa cumplía os requisitos, os plegos. E eu preguntei que se estaban mal os plegos, que pasaba, como é posible que con unha licitación de 9 empresas, que é raro aquí que 9 empresas se presentan para un contrato deste tipo, e o alcalde contestoume textualmente, os plegos non están mal, están claro, o que están mal son as ofertas presentadas, é dicir, a culpa son das empresas que non teñen ni idea. Bueno, resulta que esta compra de cortacéspede quedou deserta, logo se a presentar outra vez no mes de abril, que as mesmas bases, só ampliando o precio nun 5%. Resultado, 0 empresas que se presentaron. Xa non se presentaron ninguna, evidentemente. As empresas teñen máis cousas que facer. Pero é que resulta, que casualidades da vida, resulta que nos enteramos que unha das condicións que se poñía no pliego, só hai unha máquina no mercado que a cumpre. E a condición, cuidado, a condición é o grosor dunha chapa, que en vez de ter de 3,8 milímetros e o grosor de todas as chapas, de todas as máquinas, son de 3,4 menos unha. Unha pregunta que... E esa tamén se presentaba, pero esa estaba fora de prezo. Entón, claro, nós non entendemos nada disto. Entón, a pregunta é cal é a razón pola cal se exixía esa cuestión tan práctica, tan concreta, que ademais é completamente secundaria, porque é o grosor dunha chapa. Cando todas as máquinas, ninguna máquina cumpre, había algún interese particular por comprar esa. Non o entendemos. Por que non se modificou eso? Esa base, que era tan sempre como modificar eso e despois había realmente unha licitación en competencia, non? E eu, a verdade, que eu só me digo, pero tal é o nivel de desidia que ni siquiera somos capaces de comprar un cortacéspede. Eu non podo entender, teria que contestar a que pasou. E logo, bueno, tiña algunha pregunta máis relacionada precisamente ca visita do señor presidente, pero bueno, xa falamos nela na moción, e tiña outra pregunta que, na que ia fixo o señor do PP, eu tamén ia volver a facer. E era isto, agora que se cumplen os 2 anos do mandato, non? Cando van a proceder o Movimento Veciñal de Touro e o Partido Galego a intercambiarse a alcaldía, como acordaron, cando asinaron o seu acordo do goberno. Perdón, que sea reiterativo, pero que tamén teño curiosidade, non? Eu, toda a veciñal. Vale. Respecto da primeira pregunta, estánse priorizando aquelas vías
pois, asfaltadas estreitas e con máis tránsito, porque son as que máis, xeral, pois, as que máis pois, riscos de seguridade teñen, vías estreitas, asfaltadas, estreitas e con máis tránsito. Bueno, o que se tenta é tamén darlle unha continuidade no sentido de rentabilizar o traballo máis posible, no sentido de non ter procesos discontinuos, senón facelos continuados dunhas vías noutras. Respecto á cuestión do cortacésped, pois, a ver, o tema é unha cuestión precisamente non menor, o que é unha cuestión estrutural, si é un chasis profesional, unha máquina profesional, ou, por así dicilo, é unha máquina máis doméstica. Son 4 máquinas distintas que non cumplen. 5, perdón. Non cumplen... Utilizadas no Concello de Santiago, unhas máquinas. Me dá igual, non cumplen os requerimentos, e créame que... Un requerimento que só cumpre unha máquina no mercado. A ver, a información que temos é que hai máis máquinas que o cumplen. Outra cousa é que por cuestións de precios pois non lle interese participar. Co cal, se a cuestión é se o Concello tiña interés en algunha máquina en concreto, non, o Concello tiña interés nunha máquina con as características determinadas que se recollen nos plegos en base a esas condicións e requerimentos mínimos, que é pois, unha máquina profesional pois, con un chasis reforzado profesional, que por eso a medida do chasis pois, se mide en espesor, en galgas, e iso é un elemento estrutural. Sin máis. Respecto á pregunta 3, tamén aquí matizando a pregunta do PP, dicía que eu neste caso fora alcalde cos votos do Movemento Veciñal e do Partido Galego, tamén co do BNG. Efectivamente, de feito, aproveito... Non esquece. Pero vou recordar algo que lle dixen o primeiro día, lle reiterei na algunha ocasión, é como que medio quixo dicir como que, bueno, as palabras dinse agora e logo veremos. Reitero o que lle dixen, é dicir, o BNG ofreceuselle e sigue a oferta e ten aberta para cando queira un posto na Xunta de Goberno, ese posto... Pode ofrecerlle o BNG un posto na Xunta de Goberno cando dous da Xunta de Goberno ya acaban de marchar. Pero vostede que quere, como suicidio ou que? Perfecto. Reitérolle que recórdolle a proposta. Nada, efectivamente, os acordos hai a vontade de cumprilos. Bueno, comenzamos a sesión, boa noite.